Benvidas e benvidos ao terceiro episodio de Na Volta da Folla, o podcast de Manuel Gago. Hoxe este podcast cambia de rexistro. Imos falar dun libro moi singular. Acabo de publicar o activista do visual Manolo González. Manolo é unha das figuras fundamentais para entender o cine en Galicia nas últimas décadas, tanto na súa recuperación como patrimonio cultural, como para o apoio dunha nova xeración de creadores audiovisuais. O libro titúlase O cineísta andarengo, a propósito de Bernardino de Lamas, e publicou Edicións Embora. É unha exploración da vida dun ferrolán que a principios do século XX descubriu o prazer de camiñar e, sobre todo, de contar o camiño, pero tamén de filmalo, nun importante conxunto de películas que suman 3 horas conservadas da Galicia de hai 100 anos. Aquel home chamábase Alfonso Piñón e publicaba populares artigos de prensa contando as súas aventuras baixo o pseudónimo de Bernardino de Lamas. Hoxe, facer sendeirismo pode parecernos habitual, pero percorrer o país andando, sen máis propósito que gozar da paisaxe, falar cos paisanos e exercitar o corpo na década de 1920, é dicir, hai un século, era algo excéntrico e mesmo avantgardista. Hai uns días na librería Numax de Santiago tiven o placer de presentar este libro de Manolo González e antes do evento sentámonos nunha terraza compostela para falar sobre el, sobre o autor, sobre a cidade de Ferrol, sobre a ilusionante época dos anos 20 da Segunda República. Agora, aquí vas poder escoitar a conversa. É posible que, mentres escoitas, penses que aparecen voces en segundo plano e podes quedar tranquila porque non suceden dentro da tua cabeza. É parte da miña torpeza de grabación que, digamos, que se me meteu o mundo dentro do ficheiro de audio, así que lle fixo unha edición bastante máis forte do usual para que non molestase demasiado, así que pido desculpas. Entre mentres, que goces desta conversa. Manolo, como chegas a Afonso? Afonso chego por Bernardino de Lamas. Bernardino de Lamas non era máis que un pé de imaxe, un pé de pase da historia do cinema galego. E entón, claro, normalmente é normal que se pé de pase, porque non existiu. Bernardino de Lamas é o pseudónimo que empregaba Alfonso para escribir sobre viaxes, sobre excursións, sobre a súa paixón, que era as andainas polo terra, e tamén, ao mesmo tempo, o que escribía tamén filmaba con esa camariña sinxela de 9,5 que fixo pois un montón de filmes. No libro, o cineísta andarengo, ti falas moito tamén de caracterizas un pouco moi visualmente o Ferrol da época de Alfonso Piñón. Como era ese Ferrol? Contanos un pouco. Un Ferrol pouco coñecido, pouco explicado, un Ferrol cheo de os clásicos que xa coñecemos, o centro obreiro, a xente chic que estaba no Fofre ou algunhas outras asociacións como as de artesanos. Existía todo un feixe de movimentos, de grupos ecoloxistas, naturistas que me chamaron muitísimo a atención. Prácticamente creo que son 8 ou 9 no contorno da cidade de Ferrol que traballaban a prol da natureza e además as andainas que se organizaban eran andainas colectivas, que tamén me chamaban moita atención, nas que participaban xente de distintas ideoloxías. Aí vamos a xente socialista, anarquistas, esperantistas, galeguistas, de todos convivían, digamos, ca súa paixón por subir polas montañas, por falar cos deuses na montaña, como facía Nietzsche, de algún xeito, non? E todos tiñan unha filosofía. Un dos avalides, a parte de Alfonso, era que foi alcalde de Ferrol, San Quintanilla, que era médico, non? Falaban de esas andainas como a panacea de calquera dor físico ou psíquica que tuvera un ser humano. A panacea era eso, era sentirte parte da natureza, sentir que formabas parte do camiño, esas frases tan bonitas que mete Alfonso nos seus textos de o camiñante dormirá ali donde a noite o pillos, non? En fin, era un Ferrol realmente moi distinto do que aparece nos libros de Ferrol. E ti por que pensas que se deu en Ferrol todo ese conxunto de sociedades? Porque a mellor había algunha outra cidade galega que tampouco había tantas, nas que había ese asociacionismo, digamos, civil, pero a mí ese Ferrol tiña ese matiz, como ti dis, que era como un pouco máis aberto a ese tipo de outras disciplinas que se iban do estritamente literario, do estritamente artístico, cultural, e que parece que habría outros horizontes. Iso a que se debe?
non son especialista en Ferrol, eu son valdorrés e estou aí de prestado. Mira, unha cosa verás. Imagino que tamén que é unha cidade na que, aparte do tópico do militar que está aí, que a veces aparece, hai unha base civil importante, hai moitísimas persoas da clase obreira, foi a cidade máis importante no século XVIII, foi a cidade máis importante de Galicia, todo eso deixa un pouso de unha cidade ilustrada, onde as novas tecnologías están, foi a primeira cidade onde se rodou unha película, logo hai unha serie de trayectorias, pues, a partir do teatro Jofre, todas esas tecnologías e todo eso, pues vai generar ese caldo cultivo. Pero a xente de Ferrol tampouco te penses que era moi aficionada, moi a xente normal de Ferrol, Claro. de minorías. Sí, que é o que che vou decir que, por exemplo, o primeiro texto que escribe Alfonso Piñón, que ti reproduces aí, el un pouco fala da xenealoxía dos que andaban no monte, non? É dicir, era como super consciente de esa acción e quen eran os seus, digamos, precedentes a nivel europeo, non? E cita a Hobbes, ni a Rousseau, moito. El é consciente, pero aquelo en Galicia era como moi novidoso en ese momento, non? Claro, aparte, a xente do común, a xente das aldeas, pues cando veían a alguén andando polo monte, dicían que era propio de xente menesterosa e potencialmente peligrosa, porque non é normal. O sea, hai que lembrarse sempre daquela viaxe ao Cerro Pedrallo de Risco 26 por cando foron a de peregrinaxe a Cambrai Teixido, como a Guardia Civil os detivo un momento determinado e pide a documentación porque non era propio de que xente de ben ande polo monte a pé. É unha novidade absoluta, non? Sinceramente non sei como se agromou ese caldo de cultivo, pero algo tivo que ver Manuel Insa Santos, por exemplo, que foi un médico, militar que tivo en Ferrol do ano 4 ao ano 10, vindo en Ferrol e que era un gran defensor da natureza. Un personaxe interesantísimo, que ademais despois eles acaban recoñecendo case como patriarca, non? Exactamente, era como Manuel Murguía do excursionismo, era máis ou menos eso, era como lle chamaban San Manuel de Viveiro, lle chamaba Alfonso, non? O sembrador de árbol, tamén lle chamaban a Manuel Santos, era como un home militar, pero que sempre lutou pola natureza. Ten moito que ver con un movimento que hubo en Austria que reivindicou amigos que se chaman do mesmo xeito, amigos do campo, amantes do campo, que reivindicaba a fin cos camiños que eran privados pasaran a ser públicos. Ese movimento generou a creación, unha palabra en alemán que non me sae ahora, pero era exactamente esa, amantes del campo, e que foi un elemento inspirador de Manuel Luis Santos. Isto pasou a finales do século XIX, non? Na prensa de principio do século XX sí que aparece Manuel Luis Santos como Jalín Ferrol, como tamén como instigador. Como dinamizador de todo eso. Feito, Alfonso recoñece muitísimas veces que é o seu discípulo aplicado do ensino que lle transmite constantemente do amor por natureza que lle transmite Manuel Luis Santos. E esa é tan bonito que non se repite. Que a xente de Coruña vai a Ría de Ferrol, a xente de Ferrol vai a veces a Coruña, xúntase. E pasa o mesmo entre Coruña, Santiago e Vigo, que tamén fan ese tipo de irmandades. Sí, eso perdeuse. Sí, perdeuse. Moi bonito. Logo, además sempre volvimos elementos, a empanada como elemento unificador como a intendencia, o acordeón como instrumento dos andariegos, todos esos elementos que forman unha forma de ver Galicia e de sentir Galicia que non apareceu, pois, non o vimos todo espallado por aí, non? Cando eu lin o libro, no que ti mencionas tamén, digamos, en esa época, e tamén outro precedente do andar, que pode ser as relacións con esas dúas coñecidas peregrinaxes que fan, non? Que fan a de Santiago desde Ourense a Santiago e que fan despois a de Teixido, que a mí non sei por que personalmente me gusta moito máis ese camiño que fan por Carballedo, por toda esta parte. A mí me gusta máis personalmente, non sei por qué, pero hai unha diferencia moi grande para min entre o que eles fan e o que fai Alfonso, porque eles están de alguma forma, a ver se me explico ben, están camiñando na acción. Falo de Risco, falo do Cerro Pedrallo. Están facendo un camiño que antes fixeron outros, un camiño que é sagrado, que no que se reencontran, digamos, que consideran co espírito do país a través da religión, non? É dicir, con eses centros de peregrinaxe, cando van a Santiago se encontran co espírito histórico, máis cultureta, pero ese non é o rollo de Alfonso. Non, o rollo de Alfonso é tirando cara, unha das cousas que máis lle molaban era o esperantismo, o sea, como o idioma universal, o pacifismo, máis ben tirando pois, a certo anarquismo que se pode observar, un certo, así como arrecendo anarquista que se pode ver en algunhas cosas que escribe, e bueno, e efectivamente está moito máis venciado ca propia natureza, co propia esencia de ser camiñante. Que significa ser camiñante, que significa andar pola montaña, ¿no? E que en algunhas das andainas que describe, que realmente
un acaba agotado de leer por onde vai, por onde ven, de como durme a veces no monte. Falando él, digamos, tiráballe proveito a andar na súa relación, digamos, ca prensa, porque él acaba producindo toda esa serie de artigos que, polo que ti comentas no libro, teñen bastante éxito, ¿no? Moi doadiño de explicar, porque está o Correo Gallego a titular e aí no centro, en primeira páxina, é o primeiro que se mira. Entón, realmente, e logo, pro que escribe, pois el tamén vai xerando como unha especie de curiosidade de quen é ese Bernardino de Lamas. Entón, ele establece hipótesis se é loiro, se ten os ollos verdes, se é así, se é asá, que pensa, se é alto, se é baixo. A veces se mete a falar cos seus heterónimos. Por exemplo, ten un heterónimo que se chama Pepín Ballesta. Pepín Ballesta fai análisis, fai artigos sobre viaxes en autobús. Luis de Neraío é unha especie de crítico que escribe sobre as obras teatrais ou exposicións pictóricas da xente que vai a Ferrol. É un home moi modesto, todas as persoas se coñecen, falaban da súa modestia, de que se achaba, digamos, de ter ningún tipo de efeito, de nota perfectamente no momento que desconocido, que, bueno, pues está aí, pero non está aí, pero realmente o impulsor, o creador o mundo dos poetas, que tamén está como a Brent, a sociedade que fai, pero realmente el o que vertebra o discurso de crear unha especie de roteiro con un guión, con 8 poetas do século XIX, ¿no? E logo, pues, un home que a mellor teño un certo complexo porque é moi baixiño, mide un 48, por aí, entón ten aí tamén como unha especie de notase moito na súa relación coas mulleres. En todos os artigos non deixa de falar de mulleres que sorríen, mulleres que miran, que teñen ollos luminosos, mulleres que constantemente... E nas películas fai exactamente igual. As películas del, o 70% das persoas que aparecen nas súas películas son mulleres que miran a cámara, que sonríen felices. Son elementos que configuran un personaxe moi particular. Pero ao mesmo tempo son mulleres que se sienten moi cómodas con él, é dicir, que participan con él das cousas, non? Notase moitísimo. É dicir, que non estamos falando de mulleres no sentido mullereiro tipo. No. Estamos falando de un tipo de relación que tampouco era tan habitual nos anos 20, nos anos 30. Él era un home, bueno, era vegetariano, era antitaurino, que varias veces lo repite, eso dos touros, que non lle mola moitísimo, non lle mola nada, é moi feminista, pacifista, abstemio, esperantista, agasalla ao centro esperantista de Ferrol cunha colección de, como di o xornal, libros raros e difíciles de encontrar, libros galegos raros e difíciles de encontrar. Entón, pues, un personaxe unha curiosidade intelectual enorme, pero que ao mesmo tempo está detrás de todas as institucións que van Ferrol. E en Ferrol, todos está el detrás. O centro obreiro de cultura, ca Sociedade de Liceo Sol e Sombra, con Abrente, con todos, ca Sociedade de Amigos del Campo de Coruña, ca Sociedade Natura da Graña, ca Sociedade de Amigos da Paisaxe Galega, que el é, por así dicilo, da xunta directiva desa sociedade, en fin, como un activista absoluto da natureza. Pero falanos algo deses dous proxectos que el tivo, do que un temos aí na constancia tangible e do outro hai un pouco unha idea de recuperación que é o monumento camiñante o Monte dos Poetas ali no Monte Brión. O primeiro é o Dono 34, que é o monumento camiñante desconhecido. Que é un dos poucos monumentos cívicos que nos quedan desa época, sí, da época da República, Galicia. Porque na época debe ser único, non creo que haxa moitos referentes. Todas as súas fillas non conservan moita historia del, sempre lembran que el lles falaba moito dese monumento como unha das cousas importantes da súa vida. Justamente ten que ver con todo o que estamos a decir, é unha especie de agitador, de activista da natureza, e deixar, digamos, como legado para esa iniciativa, pues eu penso que para él era moi relevante. E a mí unha cousa que me gustou moito deso, que sucedeu despois con ese monumento no franquismo? Sí, o monumento quedou aí na memoria da colectividade. E o monumento sigue, De estación de tren de Barallobre pasou a outro lugar, pero aí se conserva. Durante o franquismo, casi todas as parellas que se casaban, pues iban ali a facer a foto da boda. Por así decirlo, é o típico lugar que se fai a foto da boda, porque debe haber centros de familias que teñen unha foto dos seus pais ou casados, vamos, aí, retratados na monumento desconocido. Parece unha pasada eso. É dicir, ese tipo de... Non sei por que o facían aí, porque sería un fito, pero de alguna forma era unha forma de repente de convertirlo en patrimonio. Sí. Extraño, un lugar que non era religioso, non ten elementos religiosos, é un elemento pagano, non é un elemento que ten a ver con a historia.
totalmente desconocido, é unha especie de ollo medio mítico, non? Sí. E o Monte Brión, o Monte dos Poetas, que reaproveita os penedos graníticos que hai no Monte Brión. A ver, o día 6 de xullo hai unha andaina da Sociedade Alpinista, agora se chama Sociedade Alpinista Brente, ademais, en homenaxe a Nova Espiñón, para recuperar outro. Van pouco a pouco, ano tras ano, recuperando. Bueno, pero en qué consistía? Pues consistía basicamente en, aproveitando esos grandes penedos, por así decirlo, dedicarse cada un dos penedos a autopoetas galegos, Rosalía, Pondal, Porros, etcétera, e escribían ali con pintura, porque non veían, estamos hablando de 30, a ver, Sí, ves, hay algunas fotos, o hay alguna foto en la que se ve eso, ¿no? Se ve un gran penedo corredor con unos versos escritos ali, ¿no? A idea era un xeito, pues, ir pouco a pouco medrando e facer que lo máis, digamos, que tivera continuidade no tempo. Empezou o proxecto en febreiro do 36, se inaugurou, digamos, o roteiro de Monte dos Poetas. O derradeiro que se montou foi en maio do 36, homenaxe a Pilar Ponte, e logo xa chegou justamente o día 18 de xullo do 36, hubo unha movida ali no Monte dos Poetas con un poeta, xa busca O 18 de xullo do 36. que desaparece para sempre. Eso non volveron a aparecer nunca máis, ata que o grupo alpinista Brente reclamou fai como 4 ou 5 anos unha serie de iniciativas para recuperar, digamos, o Monte dos Poetas. Ver se teñen sorte. Sí, O día 6 de xullo hai unha 6 de xullo. sí, hai unha andaina, non me lembro ahora que poeta, pero van a intentar recuperar algo máis, non? Bueno, pois como isto vamos tamén a difundir estes días, queda dependente das redes sociais, porque retuitearei ou difundirei tamén a actividade por se alguén quere ir, porque o sitio é unha pasada. Ademais, o monte está rodeado dunha zona unha necrópole tumular impresionante, moi pertiño dali, e paga moito a pena velo. Para rematar a entrevista, quería preguntarche pola outra faceta, que supoño que tamén te interesou a ti personalmente moito, de Alfonso Piñó, que é que a súa faceta fílmica. Estou aí estou nese asunto por eso, porque no ano 24 atopei un artigo que se chama Visiones Cinematográficas e atopei un señor que tiña unha cámara de cine que filmou unha película en San Sadorniño, e foi o motivo polo cual tirei do fío para recuperar, digamos, todas os filmes de Bernardo de Lamas que puidera, non? Son do ano 1924. Alfonso non é un cineasta, non hai nos seus artigos ninguna referencia a cinema. Ele lle chamo cineísta, porque o que intenta facer é atrapar a felicidade que os rodea nas andainas, atrapar esa felicidade, condensala, encapsulala, e devolverse logo aos mesmos participantes en proyeccións, digamos, en proyeccións fai nos centros sociais de referencia, non? Entón, nas películas que vemos xente, primeiro, xente moita muller vestida de domingo, todas van moi ben vestidas, chama moita atención ao vestuario que teñen. En algunhas das películas Niza 1924 colaría perfectamente, Sí. non van moi ben, forman parte desa pequena burguesía ilustrada da que acabamos de falar. Gran parte dos homes que aparecen en plano van a ser fusilados na Guerra Civil. Canilla, o gran pedagogo García Niebla, etcétera. Aí hai un montón de personaxes moi relevantes da cultura da República que van a desaparecer. Ele se está filmando cando vai de excursión, é dicir, cando xente que o acompaña ou que está con él en esas Non quere excursións. contar unha historia, nin quere facer un documental, non é lo que quere é atrapar esos momentos felices e telos controlados. Que de algún xeito esos momentos felices podan volver as proyeccións desas películas deben ser unha festa. Ponía proyector imagínate, na Sociedade de Amigos del Paisaxe Galego, todo o mundo estaría falando, mira, Quinto, mira, Salguero, que guapa, que non... Igual que as filmacións. Nas filmacións casi se pode escoitar o que di cada unha e diga, sácame a min, non me saques a min, todos mirando para a cámara, como se fuera un vídeo dunha festa que fai un adolescente con un móvil, non? Más ou menos moi similar. E non lle importa, non ten nin interés ningún en traballar para a posteridade, nin facer unha película que poda verse en ningún lado, non ten esa... É lo que quere simplemente que esa felicidade que compartida podela de alguna forma encapsular, guardar, devolverlla aos seus propietarios. De cantos deses pequenos filmes estamos falando? Falando de 90, máis ou menos, que se conserven, pero el debeu filmar 200 ou 300, porque nas proyeccións que facía, que fixo 6, que a mí me conste, nas sociedades, o CRMJ, na sociedade, en las escolas de la Vaca en Coruña, en Ferrol, etcétera, desas
sempre se falaba dunhos filmes que non están na colección final, o cual quere decir que, bueno, que non se conservan máis que unhas poucas pelis del. Ti no libro falas de que posiblemente o que hoxe nos chegou, que ao final tamén é moi valioso, porque realmente tamén é moi poucas pelis desa época, dos anos 20. Casi, Claro, son 3 horas, dos anos 20 e 30 en Galicia, eso é algo bastante excepcional, pero ti pensas, polo que che lín no libro, porque che entendí no libro, que son de alguma forma casi descartes, non? Ou... Non, son pelis que non aproveitou por alguna razón. Claro. Non aproveitou, porque o problema que ten o Baby, o formato 9,5, é que os carretes teñen 1 minuto e medio. Entón, que conservamos? Conservamos tablitos pequeninos, pero non os grandes. Os grandes que estaban pegados, aqueles que de alguna forma estaban seleccionados por él para ser proxectados e ser exhibidos ao público natural. Hai unha carta moi bonita que lle manda a Bello Piñeiro, o pintor Bello Piñeiro, que lle dice: cuando apareciste na pantalla, todo o público se puso de pie a aplaudir. Non vi nunca un plano, nese plano non está, non. Aparece cando en vez Bello Piñeiro, pero non con ese punto que se pode reflectir nesa carta, non? Eu lincho os 3 últimos libros que publicaches sobre José Gil, sobre Antonio Reisoto, sobre Alfonso Piñón. E hai unha cosa que me chama a atención dos 3 personaxes que parece que teñen en común, non é especificamente o visual, sino que son 3 persoas coa vida rota, a metade. Sí. É dicir, que hai unha primeira parte da súa vida que é tremendamente luminosa, tremendamente creativa, cada un no seu ámbito, e de repente sucedelles algo, a cada un, a veces unha desgracia persoal, como José Gil, outras veces un fracaso, digamos, profesional ou algo parecido, que sería Reisoto, e no caso de Alfonso Piñón, pois parece máis ben os sucesos da guerra, non? Civil, sí. É dicir, e de repente esa vida remata, non? Empeza outra vida tremendamente gris hasta que morre, non? Sí. Son 3, pero teñen ese común denominador. Nunca pensara, pero bueno, non sei, en calquera dos casos, las 3 historias tiveron, eu metíme nelas por o personaxe, que evidentemente por o tempo vivido e o tempo de esplendor de cada un deles, non? Non o pensara nunca así, pero bueno, non sei como interpretas ti eso. É difícil de interpretar, pero supoño chamoume moita atención porque bueno, primeiro, a min o que me gusta é esa capacidade de explorar estes personaxes que quedaron en segundo plano e que, sen embargo, amosan nos permiten ver a sociedade, as transformacións da sociedade galega a principios do século XX dunha forma tremendamente vívida, porque son personaxes todos eles que son persoas con unhas tremendas relacións sociais, non son ermitaños que están metidos nunha cabana. Bueno, Otero Pedrello dicía de Alfonso Piñón que era un dos voces generosos e galego que ten merecido o título de galego, e que os seus proxectos, proyecto de Movimento Totalmente Desconocido, era algo absolutamente singular, felicitando sempre, logo, pues, bueno, claro, toda a xente das Irmandades da Fala do ano 17, toda a xente, o Partido Galeguista, ERTE, que é o xornal galeguista de Ferrol dos anos 30, el participaba activamente aí. A min gustame moito esa reivindicación tamén do activismo, non? Desa persoa que está continuamente, que non precisa estar nun primeiro plano, pero que ao final, nos anos 20 e 30, e hoxe en día, son as persoas que son capaces de mover unha sociedade, e que moitas veces non. O caso de Alfonso está clarísimo que é así, que é un activista social que justamente porque nunca tivo un ego descarado ou que fixo as cousas solamente por amor, non? E logo, bueno, a única diferencia, por exemplo, de Reisoto con Gil, con ele, que se dedica ao cine por a raíz da palabra amateur, por amor, non por... É un aficionado, é unha persoa que non tampouco pretende vivir do cinema, nin facer a gran película de Galicia, non? E lo que pretende é simplemente, por decir, ese conxunto de experiencias e de vivencias compartidas, partilladas por persoas que viven na natureza, que viven en relación con a natureza, guardalas para poder vivilas de novo, para volver a sentir, digamos, aquilo que fose feliz. Eu xa por rematar, dicir, chame moita atención, porque eu cando lía, fago moitísimo senderismo, ando por moitas roteiros, e este home, cando iba, pois supoño, imagínome, aínda que os camiños estaban máis limpos que hoxe en día, imagínome que de alguma forma ibase facendo o noso camiño, non? E hoxe a veces, pasa en Galicia, temos unha rede de sendeiros moi ampla, moi grande, digamos, eu diría que polo menos o 60% deles bastante ben coidados. Estamos falando
falando de moitos sendeiros en todo o país. E o mellor un sábado pola mañán dun día maravilloso, un luminoso de sábado, estás andando por os sendeiros, estás camiñando só, non? Entón eu me pregunto, estaba lendo o libro de os textos de Alfonso Piñón, e eu me preguntaba se de alguna forma non sería necesario que volvésemos a ter ese mesma forma, este mesmo gusto por escribir os camiños, e intentar, porque me parece increíble que a sociedade galega non percorra o seu propio territorio, é dicir, tendo as oportunidades hoxe en día que temos para facer. Xa, e logo tamén aproveita para moitas veces nos artigos que escribe a sinalar a escasez de árboles. Claro. Moitas veces de eso. E que, Moitas veces de que a paisaxe galega era moi distinta. sembrar, que Sí, sí, sí. sembrar, evidentemente, pues, Que, bueno, García Niebla participaba moito deso, do Día da Árbore e todo isto. Sí, sí. mogollón, en casi todas, por exemplo, lugares medio míticos que están hoxe perdidos polo localital, que como é Breamo, non sei Sí, sí. que son as Penuca, que son lugares, ele chamaba os nosos Alpes. Entón, chamaba os nosos Alpes a todo ese sistema de montañas da Ría de Ferrol, pero que os Alpes non tiñan árboles. Eso a mí sí me chamaba a atención porque realmente, bueno, pues se cabrearía moitísimo vendo que non voy a poder facer eso de dormir aquí donde a noite lle pille, e xa non existen bosques de piñeiros, como os que está constantemente Reivindicando, sí, sí. Pois nada, moitísimas gracias, Manolo. Esperemos que sigas buscando a seguinte personaxe de vida fracturada para que podamos gozar con ela. Bueno, pues moitas gracias. Este terceiro episodio de Na Volta da Folla vai rematando. Nel falamos con Manolo González alrededor de quen penso que debe ser un dos primeiros sendeiristas de Galicia, Alfonso Piñón. Recoméndoche que continúes seguíndome en las redes sociais, en Twitter @navoltadafolla, en Blue Sky @magago, tamén estou en Instagram, en Facebook. Aí vou dando conta de todos os novos episodios deste podcast que vayan saindo. E xa te anticipo de que hai episodios moi interesantes neste momento na cociña. Así que nada máis, espero que teñas un moi bo día e que compartas este podcast con quen te interesa, se te pareceu ben, para que vaya tendo lectores e poidamos ir creando un pouco máis deste contido de calidade en galego. Que teñas moi bo día.